Pois serán desde aquí, desde Belvis ou Belvís, ainda está por ver. Está por ver. Entón, estamos aquí con Eladio, de Eladio e los seres queridos. Bueno, queríamos allí facerlle unha pequena entrevista. Vai ter unha parte cultural e outra parte cultural, pero da túa música, así digamos. Vale, dúas cultural para que non quede. Entón, empezamos, vai ser unha e unha, para despistar. Veña. A primeira que lle fixemos a todo o mundo. Cantos tetos ten unha vaca? Hostia, non teño ni idea, pero seis. Ten máis? Menos. Catro tetos ten. Catro Non? tetos, sí. Non te preocupes, que non és o único. Aquí, Hostia, aquí nada. pintaron moitos. Son urbanita total. Pa min eu non me podo tirar o rollo de tal porque Bueno, pa pero Dios. logo pegamos cunha veterinaria. Nunca tirei do teto dunha vaca, verdade? Pegamos cunha veterinaria que nos dixo: "Depende se ten mamite". Cuidado, Ah, que bueno. se ten mamite xa ten tres. Cousa curiosa. Bueno. Bueno, ahora vamos pasar a outra parte cultural. Bueno, a ver se hai máis sorte, veña. O último disco do 2014, hai algún proxecto novo por aí? Hai algo aí, estamos a ver, tanteando unha cousa aí e tal, pero realmente somos moi lentos sempre sacando discos. E incluso xa empezamos a plantexar ata que punto, porque Estamos realmente abandonando, no, o típico ritual, non, de sacar un disco, facer unha xira e tal, non o seguimos casi nunca, porque prácticamente seguimos tocando sempre hai un plantexamento de dicir: "Bueno, este é o fin da gira" e tal, e non, xa lle chamamos o Never Ending Tour e a tomar por culo, porque tardamos casi sempre 4 ou 5 anos en sacar cada disco, mogollón. Moito tempo. Pero bueno, si é bo, é tempo ben Polas invertido. noites aí facendo cancións, tal, va, esta non, moitas veces partimos casi de 30 ou 40 cancións para chegar ás 12 que sempre hai nos discos. O sea, que como primicia poderíamos dicir que hai disco de aquí 2 anos. Bueno, eu creo que haberá algo disco antes do 2020 ou así, haberá disco. Estamos aí. Pero non teño ni idea. A verdade é que non. Cancións agora debe de haber como uns 25 fetos, a ver cales van para arriba. Bueno, hai catro, sexa que aínda queda bastante, aparte como non estamos aí tocando e tal, pois non hai moito tempo para compoñer e tal, entonces non sei. O importante é que hai seguimos xermolo, eh. tocando, fixemos ahora un vídeo cunha versión en galego de Emilio Cao, estamos así facendo cousas interesantes. Seguides tocando ben, me refiro, que ainda, joder. Sí, a verdade é que sempre a xente responde e ainda tres ou está aí. catro bolos ao mes sempre hai. Logo un mes, mellor incluso máis, bueno. Non nos podemos queixar, a verdade, de puta madre. Bueno, imos a outra parte cultural, volvemos ás Hostia, vacas. que peligro, veña. Esta é máis difícil, eh? Ben. Sí. Esta é pa queixito non, pa queixo entero. Cal é o concello con máis vacas de Galicia? Será de Lugo. Non sei. Ah, iba a dicir Lugo. É de Pontevedra, macho, é Lalín. Lalín, estaba pensando así en Silleda, algo así. Si ya pensamos todos de Vilalba, pero no. Nada, pois nada, pois nada, nada, suspenso total. Bueno, e ahora vamos a parte de aquí. Estamos aquí no Festival de Leite, todo así, promoción galega. Que opinión nos merece isto? Como ves o tema? Bueno, tema importante que dentro dunha semana pois remate isto, non? Si fora verdad. Polo menos estamos nun momento na semana da esperanza, chamo eu, non? Porque logo, bueno, xa veremos, pero Oh, pero xa sabes aquel que di: A ver, andaba un cego que nunca viu". Buah. Pois isto pinta. Esto era, o sea, que estamos aquí enquistados neste rollo é terrible. Creo que 4 anos máis deste rollo pode ser terrible, o sea, Terrible para todos, terrible, terrible pa cultura, terrible sobre pa todo traballo, terrible a mí pa preocúpame, creo que está todo relacionado, a cultura co monte, coas vacas, con todo, Sí, ¿no? con todo, é todo. A ver se hai sorte. Bueno, pois Sí, que nada, vamos deixámolo, que ahora teñen bolo. Bueno, bolo. Pois super nervioso, Teñen concerto, ademais, veña, home, se tes aí unhas tablas que nin diablo. É que eu pensaba que isto era o típico parque. Chego aquí, este é o puto gusto, que é increíble, eh? Home, Unha puta pasada. É verdad que hai un montón de xente, eh. Ahora Increíble. vermú parecía que non, en media hora encheuse todo e olvídate. Bueno, que non nos liamos máis, que te me ten que ir tocar. Un Veña, placer, gracias. vémonos. Teño corazón senlleiro e orfo na noite fría. Non importa, agardarei polo albor dun novo día.